Este home non é unha estrela de rock, aínda que madeira non lle falta. Tras estes ollos azuis agrandados polas gafas está Luis Iglesia. Segundo él, un actor que canta. E que toca a guitarra, claro está. Natural de Río Torto, herdou a locuacidade dos maiores do lugar cos que di que se criou. A ela engade unha voz grave e sedutora que se pode escoitar en centos de películas e documentais. Pero Luis acadou a popularidade interpretando un perigoso narcotraficante chamado Carmelo Matalobos, capaz de ametrentar a calquera unha mirada. Pero a realidade é que estamos a falar dun bo tipo, divertido, entrañable e familiar. Estou de camiño a casa do temido narcotraficante Carmelo Matalobos. A ver, iso na ficción. Na realidade, Carmelo é o actor Luis Iglesia, un bo tipo que nada ten que ver co seu alter ego. Tan bo tipo é que me invitou a pasar uns días con el na súa casa e todo. Prometínlle non molestar moito, a ver se podo cumplilo. Luis! Que non che vai o timbre! Hola, que non, estou llenando e non vai, como estás, fun pasar? É de luz, non sabes? Ah, vale, tes sinais luminosos aí. É un air, sabes como... A ver, hombre, e costume un pouco chegar, Sí, pois... Tal, como estás? Non será porque é complicado, levo unha maleta? Non, home, por Dios, grazas por convidarme a pasar aquí unha noite. Prometo non facer moito escándalo, nin... Non te preocupes. Bueno. Vai a casa, non? Bueno, non sei, é a miña, é a de todos os días. A mí gustame. Ai, pero gustame moito, O mérito éche máis que nada de Maraga, que restaurou moitas destas cousas. A decoración é cousa dela? Sí, a distribución da casa é un pouco cousa miña. Bueno, a medias, pero fun eu quen lle tocou facela. E gustamos moito os artigos así exóticos e tal, non? Sobre todo a cuestión máscara, sí, isto é a cousa de Marga. Está moi ben, porque cando non sabes que regalar, por regalas máscaras, non? Claro, entón aquí unha, temos un cumpranos, tal, bueno. Sí, dúas máscaras. E ademais, ten que vir case todo en parellas, como mínimo. Non se te fixes, case todo está de dous en dous. Ti que lle tomas? Café, café con leite, colacao... Eu son de Nesquik, pero... Nesquik? Non, pero como veño a almorzar contigo... Vou tomar un café. E tamén porque estou un pouco adormilado. Aquí son moi cafeteiros nesta casa, sí. Si, menos noso fillo Denis, que é máis de té. Bueno, se non te importas, entón. Claro. Pouquinho así. Dime ti canto. Ah, sí. Pero ti almorzas. Cando te levantas ou te levantas xa para comida? Sí, o que pasa é que... Claro, rematando a pregunta que me facías. E acordame que cando empecé a traballar no meu oficio, meu pai non daba crédito e dicía no, que me teño que erguer ás 5 da mañá para ir a Vigo. E dice, ti, ás 5 da mañá, ti, non, vou. E dice, como vas a escoller un choio que te teñes que levantar ás 5 da mañá, co que a ti che gusta a cama, porque logo sí que dende que me ergo non teño dado o corpo e podo botar as horas que sexa de pé, non? Pero sí que pola mañá gusta má cama. Pero non houve maneira. Dediquei-me a un oficio que xa sei que é raro, non é... Pero sobre todo pola dobraxe, non? Por desgraza para meu pai, porque meu pai quería que fora banqueiro, sempre gasto esta broma, pero era certo, quería que fora banqueiro, e inlle titiriteiro que llevas facer. Pero gustaban moito as pelis de Elvis Presley, e eu dicía, de maior quero ser cantante e actor. E mira, co tempo consiguen ser un actor que de vez en cando canta. Flipei cando vinche nos primeiros capítulos de Matalobos, estabas mazao. Que, a ver, a vintes me pinta de que segues en forma. Non te creas, isto é herdanza todo. Herdanza xenética. Pensé que dicías toda a camisa. E a xe dicir, a ver se me deixas para sair un sábado. Vale, pero... Ai, a xe quedar ben. Sí. Pero ti faz dieta. Cuídome porque me vai ben así. Non porque me guste tampouco ter unha imaxe determinada, non. Porque vivo moi a gusto así. Pero sí que para preparar, para poñerte así forte para Matalobos e tal, tamén fuches tanteando a comida que te axudaba a camasa muscular. Sí, aí sí. 24 horas non chegan a nada, hostia! Pois é o que hai. Como te toque un sopelo, iba mal. Foi unha época que me cadrou que estaba facendo bastante deporte. E cando lín os guións, empecé a facer unha... digamos así, unha valoración de como me gustaría que fose ese personaxe. E vin a un tipo que tiña que quitar a camisa e que dixera, este tipo está amazado, non? Dá medo.
Sí, porque tiña que dar esa... respeto. Aparte que moitas veces pasa no noso oficio que estás tamén marcado pola realidade do momento. Pero sí, hai épocas, desde hai uns anos levase moito esa estética fitness, non? Nos actores, non? Aquí en Hollywood. Bos días, eh? Home, que tal? A boas horas, boi na para que me levante. Bueno, isto, o almorzo que me preparou o teu pai. Bueno, eu son Alex. Encantado, Denis. Denis, xa sei, dame unha outra vez. Mira, vale, gracias. Trouxe un torta de guitariz que se que te gusta. Ti que lle vas meter? Café ou té? Café. Bueno, pues vai, te lo feito. Ti estás na casa. Xa sabes o que dicía o pequeno, nunca o da casa fora. O que pasa que bebo a boas horas, porque non xa... Sí, pues preguntaros mo do xinaxio, que se queres ensinocho, porque eu teño un xinaxio na casa. A Luís véselle que está en boa forma. Non sei se lle aguantaría o ritmo. As fins de semana pasan factura. Mira, isto está che moi ben, pero eu teño ensaio, sabes? Que quedei con Xavier agora, así que... Sí, hai que ir recolhendo. Vale, deixo che isto aquí. Vale, xa. Parece duchando ti. Estou me entrenar contigo. Si, non? Estou. Por que me porté ben? Estou xa, que vou pola roa. Deixame sitio que vou máis ancho. Bueno, é verdade. Eu penso que un par de centímetros máis de costas levo xa. Bueno, vou indo eu... Si, sí, vaite duchando, vale. Que quedamos con Xavier agora. Vale, nada, son 5 minutinhos. Pois veña. Veña, que? Estamos? Ah, moi ben. Teño que coller a guitarra arriba. Pegámonos unha ducha e rematamos ca mesma roupa. Bueno, por bueno, tampouco foi que nos matáramos moito no xinaxio, eh? Bueno, tamén é verdade. A cousa como é. Somos xente práctica. Hoje. Efectivamente. Pois pues aquí é o meu lugar de traballo habitual. Ademais, tes silla para facer o mal. Sí, que sí, efectivamente. Estar así. Andar revirado. Estar así e despois xirarte. Sí, sí, hola, Luís. Facer o mal e mira o que pongáis. Se de mal. Efectivamente. Sí, sí. Pois nada, temos que pillar guitarra que quedei con Xavier agora, Loce. Se de mal é o que imos agora... Efectivamente, estamos ensaiando esa vale. Historia. O Xavier amais eu. Se de mal. Bueno, vou me presentar, non? Sí. Vou presentasme ti. Que Xavier, home, unha fichaxe nova. Eu sei quen é Xavier, claro. Xavier, me poño os aparatos, entón. O teu sitio. Mira que giadiño. Estaba aquí de usurpador. Se o Missouri fose o miño, en Noia, Nova York, se no canto de patacas recollemos algodón, se comemos hamburguesas non pementos de padrón, se a gaita fose un banjo e a fruta rock and roll, todo sería distinto, pero por forza non mellor. Se o Missouri fose o miño e Noia, Nova York, se no canto de patacas recollemos algodón, se comemos hamburguesas, non pementos de padrón, se a gaita fose un banjo e a jota rock and roll, todo sería distinto, pero por forza non mellor. Moi ben, si señor. Estou un pouco só, pero bueno. Bueno, chaca. Vamos que podo. Coincidiu ademais que estamos en varios curros xuntos, non? Uh-huh. Entón, claro, sempre que vas presentar un curro, bueno, pero levades moito tempo xuntos, de algunha maneira sempre xurde este tema, non? Eu digo moitas veces, parece que é froito do propio traballo, non? Que tens que falar ben do compañeiro, non é así. Sempre digo que hai xente que te levas moi ben, ou que amigos, que logo a hora de traballo non te entendes moi ben con sí, eles. Claro, sí. Outra xente, non te entendes, nunca chegarás a ser amigo deles ou delas, pero no traballo enténdeste moi ben.
pero que se dean a circunstancia de que te entendas ben no traballo e fora do traballo tamén, rarísimas veces. Cando se dá o caso, pois hai que aproveitar. Pero bueno, e vos tedes moitas cousas en común, por exemplo, ambos sodes pais, sí. que falábame fai un ratiño, Luis, con moito agarimo da tua filla. Sí, que non sei moito entre os dous. Sí, el me dicía. É unha nena moi peculiar, pero peculiar sí, no vos especial, sentido. Especial, sí, sí. Contaste a anécdota antes de que ia detrás sí, no coche. Que viñamos de Cultura. ¿No? Sí, sí, sí. Preguntalle a Xavier. Bueno, contó a ti, ¿no? No, que iba toda calada, nos falando do noso, ¿no? Bueno, se pasou esto, pasou aquelo, e se viches a fulano e a mengano e tal, estas cosas da feira do Cortulgar e tal. E a nena iba toda calada, en isto que lle pregunta a Luis, e vas ben? E diré a toda, pero a máis con toda naturalidade. Claro, se non berraría. É o que contaba él. Este espectáculo que estamos preparándose de mal, presentámoslo como dous, somos como dous telepredicadores. Sí. Que dicimos que o lema fundamental é o ben está ben, pero mal non está tan mal, ¿no? Ten as súas cousas. Claro. Además en Galicia eso somos especialistas, ¿no? Deus é bon, pero o demo non é tan malo, ¿no? Saúde, chicos. Saúde, que gaña tiña. Esta é a verdadeira razón pola que nos metemos nesta trangallada. Sí, en realidad... Para tomar unha cañita despois. Aí estades 10 minutos, e xa vides para que estades ata hora de comer. Tampouco é necesario decir esas cousas. Danse, por suposto. Eu quería preguntarvos, como vos cambiou a vida facer unha serie co éxito que tivo Matalobos? Sí, foi unha serie que tivo moito éxito, claro, pola popularidade. O que pasa é que, tamén, é unha cousa que repito moitas veces, pero creo que... Son dúas cousas distintas, o éxito e a popularidade. O éxito ten que ver máis con o que significa para ti chegar un poquinho máis adiante no teu traballo. Que che sirva para aprender, que che sirva para que ti te realices como persoa. A popularidade, pois hai cousas que podes ter moito éxito persoal e non ter popularidade ningún, outras que tens moita popularidade e que non che sirve para nada persoalmente, e a veces, nada se casos como este, non? E agora que fago? Ti verás, eu non vou parar até acabar contigo. Como que irás? En realidade, o audiovisual galego ten boa fama, non? Fora das nosas fronteiras. Eu creo que o factor humano foi determinante, non? Unha, a maneira de entender o traballo, que é seguramente moito máis solidaria que en outros sitios. É dicir, todo o mundo quere saber de todo, porque tens que saber de todo para tapar o que falta en cartos, o que falta en medios, o que falta en tempo. Claro, o tema é que a xente non ten a percepción de que os actores traballados, eso sí. A veces, estás gañando pan. Sí. E traballar que? De traballar nada, non? Claro. Sí, eso é bueno. O que percibes. Cando vas a gasolineira a botar... E ti como tes este coche? Primeiro, porque ao mellor non quería ter outra, ¿no? Pero teria que ter un Maserati, bueno. O meu último coche despacheno con 10 anos, quero dicir. Porque non podían despachar antes, que o pobre xa estaba pedindo papas, ¿no? Quero dicir, por que? Así, porque somos traballadores como outro traballador calquera. Pro bo e pro malo. Levo pouco tempo sendo a sombra de Luis, pero, con sinceridade, estou moi a gusto. A presenza e o borreo que transmite Xavier tamén axuda. Luis é un tipo carismático, dá a sensación de que cada palabra que sae da súa boca é de vital importancia. Agora vou coñecer un pouco máis o seu fillo Denis. Tens que facer un favor. Eu necesito saber defectos do teu pai. Porque o teu pai é un home que parece perfecto, sabes, é tan correcto e fala así. Non é tan perfecto. É que Xavier... Os de fora falaron moi ben de min, eh? Xavier non soupo dicirme. Sí, ten uns cantos, pouca paciencia. Ah, amigo. É moito ego. Moito ego? Que tens que dicir a iso? Pero bueno, sí que é verdade que aquí teu pai díxome o que eu considero unha das cousas máis bonitas que escoitei eu a un pai dicir do fillo. Bueno, será hasta hoxe. Bueno, claro, a partir de agora o mellor iso cambiou. Pero o teu pai, falándome de ti, dime, a mí é que me cae moi ben, meu fillo. É certo, sí. Iso nunca escoitar. Ademais, eu o que lle dicía ele, eu creo que o meu pai non lle caio tan ben, sabes? Entón pareceu-me tan bonito. No, además, a ver, que estamos... tiñas que entrevistarlo él, non? Estarme facendo a pregunta ou estou contestando él. Pero eu estou moi orgulloso do meu fillo, moito.
en moito sentido. Non tanto polo que poida facer ou deixar de facer na vida, senón que é un tipo, é unha persona que me parece un tipo de que estar orgulloso. A pesar de que sexa así de cabroncete. El di que son descabezóns, os dous. ¿No? Sí, é outra forma de velo. Bueno, eu tamén quero saber que sentiu Luís cando foi pai. Pois, sabes, pasou unha cosa. Aquí o amigo tardou en chegar. Casi nos despistamos e nace un mes máis tarde do que yo tocaba. Faltoulle moi pouquiño. Sí, procesaria, pero tarde. Realmente, teño que reconhecer primeiro que me chamou má atención porque era guapo. Porque a mí os recén nacidos parecenme todos bastante feos, certo e tal, non? Pero claro, ele levaba casi un mes de retraso, non? Entón, estaba máis... Era un neno dun mes. A ti gustaría que el fose actor? Non me importaría, estudou historia, sí, sí. Tampouco é unha cousa que cando ela estudiou pensaras que iba a ter unha gran saída ou tal, non? Entón, creo que aí, tanto niso como no que dicíamos antes do uso da liberdade, eu non son único na casa, é dicir, está por fortuna a nai, non? Cadramos sempre nestes conceptos. Estamos de acordo en que o importante, na medida en que podas intentar ser feliz, é dicir, se ela é feliz estudando historia, que estude historia. É dicir, ao final, eu tamén me dediquei ao que me gustaba. Non tiña futuro ningún cando eu soñaba con ser actor, non? Entón, non me importa realmente o que faga na súa vida sempre cando sexa feliz. Isto é así. Tío, teu é historia. Ademais, non, teño o lema de que non te podes adicar a nin a rama materna nin a paterna. Tens que buscar unha terceira. Sí, tens que buscar ti o teu propio camiño. Sobre todo, tanto que pai como nai destacan neses campos, non? Porque claro. Hai que destacar noutra cousa. E cantos días hai que non vas ver a tua avoa? Pois, unha xa, semana ou... Sí. Pois a viña aquí, non? Que sentaches ben o meu día. Sí. Se non, facemos aquí unha parada inmediatamente. Hola. Mira. Que tal? Hola. Estou me chamo de Alex. Son Alex. Son amigo de Luis. Ya. Que tal? Bueno, digo. Moi ben. Moi ben. Temos hoxe bo día, este sitio moi bonito. É precioso este sitio. Imos dar, aproveitamos para dar un paseño por aquí, para ver un pouco isto. Isto é precioso. Pois sabes onde imos de mañá, mamá? Vamos de visita, nada máis. Pero sabes onde imos? A Río Torto. Aí vos a Río Torto? Sí. Non me dixo nada. Pois era Río Torto, non sabía. Sí, tiñalle... Sí. Tampouco el sabía nada, Eu tiña... Vai, quedar a dormir esta noite na miña casa. E a mañá pola mañá tiña pensado levarlo a lo. Que te parece? Ben. Xa che tarda por ir a ti, non? Home. Río Torto tira moito. Ela tiña ultramarinos ali, non? Tiñamos ali unha tenda, verdad? Unha tenda en Río Torto. A casa do Maragato. A casa do Maragato, chamabase, sí. Chamabase así porque o que viviu ali antes era Maragato. Era Maragato. Tamén tivo ali negocio tamén de coloniales, non? O que? O Maragato, de viño. Viño. Bueno, pero tamén tiña... E fruta. E bacallau. Bacallau ben bo. Sí? Bo. Tamén tivemos nos. Tamén tivemos. Non te acordas que quedou o penal aquel todo blanco e despois non había pintura que pegara no penal? Non había forma. Non había maneira. Sí, porque cando tes... É certo, cando tes bacallao, verdad? Colle o salitre ás paredes e despois non había maneira que pegase a pintura. Onda? Saltaba toda. Sí, sí. Non era difícil intuir que Luís é unha persoa garimosa que sabe tratar con mimos seus. A relación coa súa nai e o seu fillo, a pesar de ser moi diferente, é igualmente entrañable. Sorprendentemente, a pesar do familiar da estampa, en ningún caso me sinto intruso. Estou moi cómodo e desfruto sendo partícipe desta reunión. Pois sabes que non falou hoxe nada ben o teu neto de mí? ¿De ti? Sí. Pues se queda mirando muy distinto, ¿cómo puedes pasar? ¿Qué cosa dice? Uf, pues se me ha caído un burro. Eso no está bien, ¿verdad? Dijo que tenía poca paciencia. Ay, bueno. Hombre, yo ni eso va a ser verdad,
Como empezaches ti con isto do, da dobraxe? Pois foi... Eu facía teatro amador, que gustame máis o termo amador que o aficionado en Lugo. Cando estaba acabando os estudos, estaba predestinado a dedicarme á banca e estas cousas, non? E de súbito non sei quen foi, foi un dos meus profesores, Manel Matalobos. Que cousas da vida. Si, sí, era moi amigo, ademais. Manel Matalobos. Pois era profesor de galego daquela época. Eu escribía tamén, facía moitas cousas. Un día pegou o toque, mira, hai un casting en Santiago, están buscando voces para dobraxe. Preséntate, que se te presenta seguro que te colle. En fin. Que aquí? Sí, estas son as catacumbas. Así que aquí vamos. Onde sois ti, sí, gravar e tal, bueno. Creo que nos tedes aí algo reservado, non? Un personaxe dos teus. Ah, grabaches algunha vez con Luís? Sí, sí, sí. Unhas cuantas. Uns cantos miles de teus, hombre. Que che parece a voz del? Hai un montón, non? De voces como a del que veñen a gravar aquí. Home, Luís é... digamos, dos pioneiros e das voces míticas da dobraxe, sobre todo aquí en Galicia. Sabes que pasa? Claro, un pouco que Miguel, non? Somos históricos, entón empezamos con esta historia, nunca mellor dito. É moi fácil que un actor que o dobrase en varios compañeiros, non? Son moi poucos os actores, no meu caso, que sexan dobrados solamente por mí, non? E se hai un, foi Harrison Ford. Pois en Apocalipsis Now querían que dobrase o prota. E dixe, no, que sai Harrison Ford facendo... Ese... Sí, sí, que son 10 teis na película. Cobraba moito, infinitamente menos, non? Pero foi o capricho de dicir, non, vai haber un que o dobreu nada máis en galego, non? Que creo que de momento non dobrou ninguén Harrison Ford, non. Bueno, que imos facer aquí? Pois non sei, puxeron aquí uns teis. Pero mira, vamos facelo como se fora un curso acelerado do braço. Vale. Primeiro vemos un ou dúas veces o tei. Sí. Tíbelo. Intenta quedarte con todos os detalles que hai aí. Todo o que se poida... decir a voz, a situación. Embarrassing. No, sir, not embarrassing, because no one's ever going to find out they're down here. O que estás vendo ahora en este momento, como? Pois, eu... eso, como que Harrison Ford non confía moito nas ordes. Mira, non che parece que hai unha pelexa de galos aí? Sí, de egos. De fago non fago, hai chulería. Sí. Pero vexo máis chulería en Harrison Ford que na outra persoa. E outro, como ves, o outro, que é o que vas facer ti? Outro é como máis... tens que facer isto porque eu son o teu xefe. Mal asunto. Non, señor, non é tal. Ninguén vai saber que están aquí. Porque os vas localizar e os vas retirar. Eu xa non traballo aquí. Chama a Holden. É moi bo. Vamos escoitar. E mira o que che parece. Mal asunto. Non, señor, non é tal. Ninguén vai saber que están aquí. Porque os vas localizar e os vas retirar. Eu xa non traballo aquí. Chama a Holden. É moi bo. Non está mal, eh? Non está mal. Agora se queres deitar, non? Eu estou feito polvo xa. Pois veña, que mañan aquí para o río torto. O de dobrar cansa, eh? Si, non. Cansa, estou, macho, estou en stand-by. Por eso digo de dobrar o lombo, non? Si, bueno, eso ten que cansar máis ainda. Bueno, esto lavámolo mañá. Si. Deixámolo aí un pouco. Con esto que facemos? Se acaso madrugamos un pouquiño. Si. E facemos isto pola mañá. Pois veña, ala, deixa, xa recollemos isto pola mañá. Non te preocupes. Bueno. Veña, descansa. Bueno, igualmente. Hoxe fai un día estupendo. Saímos de Santiago dirección Río Torto, a pequena vila que viu medrar a Luís Iglesia antes de converterse nunha estrela do panorama televisivo galego. Caudal que afogas. Pois vela aquí a entrada a Río Torto. Moitísimo verde. Claro, é unha das riquezas de Río Torto. Era a madeira, non? Se ves, está todo... está terra de montes. Pois aquí estamos en Río Torto. Agora nada máis xirar aquí á esquerda, xa está o povo. Se é certo iso de que a infancia é a patria dun home, este é a miña patria. Que llevo facer se o demo agora mesmo forma parte do meu ser? Que llevo facer se o demo agora mesmo forma parte do meu ser? Pero aquí tes a miña casa. Esta é, non? Sí, sí.
E hai que preguntar se gardas moitas lembranzas e tal, pero vamos, ti sigues vindo. Claro, sí, é parte como non vou guardar, non? Que foi a casa. Eu realmente nací no hospital. Es un chiste bello, dice una nena que yo decía a otra, dice, ¿y tú eres gallego? En Coruña, dos nenos falando, ¿y tú eres gallego? Dice, sí, y si tú, dice yo, no, ¿dónde naciste tú? En el hospital, ¿no? Yo también, yo nací en el hospital, pero a miña casa, bueno, la casa de mis pais era esta ya, a miña también, claro, que tengo un máster, recuerdo, de miña infancia aquí, ¿no? Porque ti dices que cuando eras pequeño, cando te refires a ti, dis que eras un neno de bellos. Bueno, chamaban así. Ah, chamaban, sí. Sí, chamaban así, porque sí era certo que era moito de estar de contos cos bellos, non? Levábame moi ben así que a xente máis maior. Levábame. Gustaba moito a xente maior. Os cans e os nenos. Era os tres meus grupos preferidos. Dicían, os bellos non che minten porque non teñen nada que perder. Non, os nenos se che minten, daste conta enseguida. E un canti sabes sempre como ve, non? Se ti miras por un can, sabes se ven de bo humor ou de mal humor, non? Non sempre de nenos ou sempre de bellos, Hola, que tal? Parece un salón de vaqueiros, Entraste aquí máis armados que Dios. Volver as súas orixes é o remate perfecto para estes dous días acompañando a Luis. Un sitio cheo de lembranzas e de amigos, porque se de algo pode presumir el, e de amigos e de familia. Cos que salta a vista que se profesa unha admiración mutua. Admiración que, no que a Luis respecta, vai moito máis alá da súa popularidade, porque é un tipo cariñoso, atento e carismático. Un tipo deses cos que podes pasar horas e horas e quedar ca sensación de que só pasaron uns minutos, como me pasa a min agora.